Imos coa información deportiva. Xa se coñece o invitado estrela que acudirá a esta edición da Sinsón. É un atleta galego que este ano participou nas Olimpíadas de Tokio e acadou o cuarto posto nos 800 metros. Falta xusto un mes para que as rúas de Por Todos Son se enchan de corredores e dende a área de deportes do Concello seguen anunciando sorpresas. Hoxe deron a coñecer o nome do invitado deste ano. Foi olímpico en Tokio e conseguiu o cuarto posto na proba de 800 metros. Hola, moi boas a todos. Son Adrián Ben Montenegro, atleta olímpico en 800 metros. E, bueno, gustaríame dar en primer lugar a enhoraboa, a Carrera Sinsón, por ese agotamento de todos os dosais. Creo que deixa claro, non, que esta carrera pois, é algo especial. E tamén me gustaría pois, darvos as grazas, non, por volver a contar comigo. Xa estuve nunha edición fai 2 anos. Foi, sinto dicilo, unha das mellores experiencias da miña vida. Estou acostumado a outro tipo de carreiras. E poder vivir pois, todo o agarimo da xente e todo o bo trato que tiveron comigo, que como non iba a ser de outra maneira, me gustaría repetir. Así que vémonos moi pronto. Un besiño. De ser olímpico nos 800 metros cun cuarto posto, nos apostamos por el cando aparecera en europeo, cun bo posto tamén, é dicir, sabíamos que iba a ter futuro, e de feito, el quedou moi contento co trato que se lle dou na carreira e dixo que tan pronto pudera, a súa intención era volver a correr a carreira Sinsón. Ademais de Ben, a Sinsón contará coa presencia doutros atletas destacados. Tamén temos confirmados a Alejandro que foi o campeón das últimas edicións, Edimar, como ben sabedes, Joselín Brea ven de proclamarse campeona do mundo de duatlón, e a súa intención é vir a correr a carreira, pero bueno, firmou un contrato ahora con Nike, está un pouco pendiente do que lle digan de se tenga algunha actuación, porque iba a ir a Dubai. Entón, como podedes ver, seguimos apostando por atletas de élite. Penso que Adrián a día de hoxe é o deportista de atletismo máis importante que temos no país, e que el conte con nós e que nos diga estas palabras da carreira, creo que di moito tanto da organización como da xente que ven a ver a carreira. Para retirar os dosais, os participantes terán que presentar unha serie de documentos. Deberá ir acompañada do amosamento dun certificado de vacinación para os que desexen facelo anticipadamente e dun certificado de vacinación, proba PCR negativa ou antíxenos negativo de 48 horas de antelación o inicio da proba para os que retiren o dorsal tanto na feira do corredor como o mesmo día da carreira. Decir tamén que os puntos de recollida anticipada de dorsal nas cidades pois van a ser en Marathon Shop en Coruña, en Decathlon en Santiago, en Viquila en Vigo e en Miller's Runners Club en Pontevedra. A retirada anticipada vai se levar a cabo entre os días 14 e 10 de decembro. Esta edición contará con varias novidades, entre elas o novo deseño da camiseta ou a previa que se desenvolverá o día 18 de decembro pola mañá. Donde se van a poder retirar dorsais tamén, e donde vamos a ter unha serie de charlas e interaccións cos atletas invitados que pensamos que é moi interesante, sobre todo para os pequenos, para que ese día van a ser os grandes protagonistas. O inicio das carreiras escolares está previsto para as 17 horas en Portosín, e a entrega de premios e de trofeos a imos a facer na propia feira do corredor sobre as 7:30 da tarde. Unha actividade con estos atletas, con Adrián, con Edimar, con Alejandro, que vai a ser un pequeno quencemento e un percorrido polo circuito urbano de Portosín. Bueno, están convidados todos os nenos e nenas, por suposto os adultos que desexen ter unha bonita experiencia con estes referentes deportivos.